Tribal 20 foi o espectáculo que achegou ata o Auditorio Municipal o gaiteiro e flautista Óscar Ibáñez e o seu grupo Tribo. Un repaso polos temas máis senlleiros do grupo con motivo do 20 aniversario da súa traxectoria artística. No escenario, unha formación a 6 músicos de longa e recoñecida traxectoria. O acordeonista Suso Iglesias, o intérprete de buzuki Xosé Liz, o baixista Paco Dicenta, o batería e percusionista Leandro Del Tel, o violinista Harry.c e o gaiteiro Óscar Ibáñez. O concerto, con entrada de balde, estaba organizado polo Concello de Quiroga e patrocinado pola Xunta de Galicia. Detrás desta actuación, o grupo trae varios centos de concertos por toda a Península Ibérica, Bretaña e Italia, participando nalgúns dos festivais internacionais máis importantes. Temos unha acollida magnífica como superstars do folk, non? Por aí fora, a verdad que resulta moi exótica e moi chamativa. Tribal 20 combina novas creacións con algúns dos temas máis destacados dos seus traballos discográficos. Unha proposta altamente enerxética e dinámica na que as melodías tradicionais galegas, peninsulares e europeas mestúranse con outros xéneros europeos e americanos. Cando o mundo da música está cambiando a unha base máis electrónica, Óscar Ibáñez aposta por un son orgánico ao 100%, onde destaca todo o que está acontecendo riba do escenario. Nos posicionámonos, e me gustaría poñer en valor isto, en música orgánica, non tan sintética. Música orgánica onde todo o que sona sucede no escenario e facémolo ao vivo. A música tradicional vai estar viva mentres sigan vindo novas xeracións a darlle continuidade. Non está viva, está nascente, está no entorno e está tamén no mundo artístico. Penso que estamos a vivir unha etapa dourada, non?